Para poder xestionar as copias de seguridade dun sitio Drupal hai bastantes xeitos, pero o máis interesante ou o máis doado é instalar o módulo Backup and Migrate, que leva bastantes versións funcionando e non ten problema ningún. Para eso buscamos Backup and Migrate, entramos na web oficial, lembrade sempre descargar aplicacións, módulos, extensións, todo dende as páxinas oficial para evitar virus e outras cousas polo estilo, e imos aquí debaixo e seleccionamos co botón dereito e copiamos a ruta de enlace. Ben, como calquera módulo, para instalar un módulo íamos a ampliar e lle dábamos a instalar un novo módulo e aquí podemos pegar a URL e lle damos a instalar. De acordo. Vedes que non leva moito tempo, vale? Volvemos ás páxinas de instalación. Ben, imos ampliar, imos buscar o módulo, porque temos que activalo e finalizar a instalación. A ver se o atopo, Migrate, aquí está. Vale? E agora, Backup and Migrate, aí está. E creo que con isto é suficiente. Vale, e lle damos a instalar. Vai levar un anaquiño. Como funciona este módulo? Pois como case todos os que xestionan copias de seguridade. Teñen varias opcións. As opcións de facer unha copia de seguridade dos ficheiros, a opción de facer unha copia de seguridade de toda a base de datos ou de todo o sitio. Tamén teñen opciones tanto para facer unha copia no momento no que se está planificando como para planificar copias, tanto completas como parciais. Vale? Ben, xa di aquí que o módulo Migrate Drupal ha sido activado e que hai 5 módulos máis relacionados co Backup and Migrate que tamén foron instalados con éxito. De acordo. Entonces, unha vez instalado o módulo e todas as súas extensións, imos a configuración. En configuración, en desenvolvemento, aparece, aquí, desenvolvemento, aparece Backup and Migrate. Prememos nel e entramos na ferramenta para facer as copias de seguridade. Vale? Fixadevos que podo facer a copia de seguridade da base de datos, do sitio enteiro, dos arquivos privados ou do directorio público de ficheiros. E logo se pode facer a copia xa para que haxa unha descarga directa ou para guardar a copia no directorio de arquivos privados, co cal quedaría guardado no sitio, vale? E poderíamos recuperalo máis adiante. Ben, imos facer unha copia dos arquivos privados, vale? E vamos deixala aí, facer a copia. Bueno, pois non me deixa. Pois entonces o que podemos facer como exemplo, que non lembro que pedía a tarefa, é a base de datos, vale? A ver se nos deixa descargar a copia. Efectivamente, xa fixo a copia e me deixa descargarla. Daríalle a agardar e aceptar. Ben, ademais de facer unha copia de seguridade rápida, tamén temos a copia de seguridade avanzada, na que nós podemos especificar o tipo de arquivo que vai a xenerar, nome, que lle engade tamén a data e a hora, obviamente, o formato, vale? E seleccionar máis polo miúdo que contidos da base de datos queremos que se recollan na copia de seguridade. Vale? Ademais de unha copia de seguridade avanzada, de facer os backups neste momento, temos a opción de restaurar as copias. Neste caso, como eu descarguei a copia, examinaría, escollería o backup que veño de facer e daríalle a restaurar. Vale? Ben, tamén me permite ver as copias guardadas, que non teño ningunha porque a que fixen a descarguei, e
planificar copias. Isto é, que podo decidir facer unha copia todos os domingos de cada mes. Bueno, pois daríalle copia do domingo. Vale? Habilitar. De que fago a copia, onde gardo a copia, neste caso as copias planificadas só as deixa guardar no directorio de arquivos privados. Por que? Porque eu non estou dentro da máquina para darlle a guardar como. De acordo? E a frecuencia de que se repite esta copia. Vale? E logo o número de copias que se van a almacenar no sitio. É dicir, gardas as 5 últimas copias que se fixeron, por exemplo. Pois daríalle as 5 e daríalle a guardar. E aí me aparecería a copia do domingo. Aquí temos, por exemplo, a planificación da copia diaria, que xa ven configurada por defecto. E isto é todo con respecto a copias. Como vedes, é ben sinxeliño de utilizar. Veña, adiante coa tarefa.